os 25 anos, un aniversario. Entre unha data e outra hai centos de músicos que foron pasando por unha escola, por unha banda, aprendendo solfexo, formándose musical e humanamente. Por ali pasaron tamén moitos profesores, 6 directores. Nese andar da historia acadaron premios, fixeron moitos concertos, moitas actuacións, pero, sobre todo, botaron detrás de sí a unha parroquia, a unha aldea, a un concello, e xuntaron unha asociación que hoxe están orgullosos de pertencer a esa asociación da Banda de Música Cultural de Teo. Converteuse esta banda nunha verdadeira dinamizadora dun pobo, dunha parroquia e dun concello. E para celebrar esos 25 anos non tiveron mellor idea que organizar e facer un concurso de pasodobles, un concurso de composición de pasodobles. A esa chamada aos distintos compositores acudiron máis de 10 obras que, seleccionadas por un xurado composto por David Fiuza, Miguel Barrio e Álvaro Ferradáns, seleccionaron 5 pasodobles e esos son os que se van a interpretar hoxe aquí na primeira parte. Para dilucidar cal será o gañador deste concurso, hai 2 tipos de xurado. Un xurado técnico, composto polos mestres, e despois todos vostedes, público soberano aquí presente e membros tamén da Banda de Música Cultural de Teo, que van a ser os que, depositando o seu voto, dirán quen, ao seu gusto, ao seu parecer, é o gañador de ese premio que vai a conceder o xurado popular. Nesta primeira parte, neste concerto, van a interpretarse esos 5 pasodobles que irei presentando un a un. Decir simplemente que hoxe esta Banda Cultural de Teo vai estar dirixida por un antigo director, Xosé Varela Pardo. Xosé Varela Pardo estivo xa como director aquí na Banda Cultural de Teo varios anos. Foi o que empezou o despertar o lanzamento definitivo de esa Banda Cultural. Foi aquí cando el iniciou os seus primeiros compases como director. Pasou despois a Barro, a Xunil de Barro, despois en Salceda de Caselas, e desde hai unha semana este mestre da tuba pois é o director da Banda de Candeán. Desde hai unha semana dirixe a Banda de Candeán. Hoxe está aquí como mestre invitado para dirixir a esta formación na interpretación de estos pasodobles. Entonces, o primeiro pasodoble, que baixo a dirección de Xosé Varela vai interpretar a Banda Cultural de Teo, e, como non sei de memoria, buscarei. O primeiro pasodoble
titúlase A miña outra familia. É de Juan Luis Costas Martínez. Pois, señoras e señores, sin máis, vai empezar este concerto 25 aniversario da Banda de Música Cultural de Teo, baixo a dirección de Xosé Varela Pardo.
paso doble de concerto que imos escoitar titúlase Aniversario Musical. Está composto por Xavier Ferrer y Garrigues, un mestre valenciano que mandou a súa partitura. La Cultural de Teo, composto por Antonio Serra Oribe, procedente de Barcelona, é o terceiro pasodoble de concerto que vai a interpretar agora
a banda cultural de Teo dirixida por Xosé Varela Pardo.
pasadobres de concerto están sendo interpretados por orden alfabética. Chega agora o turno ao titulado Mestre Salgueiro, que está composto por Xoán Lois Dieguez.
paso dobre que imos escoitar agora nesta primeira parte titúlase Soñar en Xirimbao. Está composto por Ángel Luis Fernández Hernández, que mandou a súa partitura desde Toledo. Pois hasta aquí a rigurosa estrea destes pasodobles de concerto que foron presentados e seleccionados polo xurado deste
25 aniversario da Banda de Música Cultural de Teo. Ahora, o xurado ten que deliberar, e vostedes tamén, si son tan amables, teñen que votar.
Coas lagarteranas de Joaquín Guerrero, remata este concerto do 25 aniversario da Banda de Música Cultural de Teo. Quen iba a decirlo? Aqueles 19 primeiros rapaces e rapazas que tocaron o seu primeiro pasarrúas hai 25 anos na Praza do Obradoiro, que hoxe aquí unha formación que os multiplica en número, en calidade, iba a estar presente facendo este concerto para todos vostedes. Pero non esquezamos que esta é unha banda de música popular e cumple perfectamente con esas condicións e con esas características dunha formación popular, tocando pezas populares, saídas do pobo, incrustado no pobo, aprendendo solfexo, aprendendo música, formándose, adquirindo unos valores, armonía, compenetración, disciplina, que os farán importantes e os encauzarán na vida. Moitos incluso seguirán na súa formación e acadarán cotas maiores no eido musical, porque non esquezamos que moitas das formacións profesionais que hoxe temos en Galicia, en España e no mundo adiante, saíron e saen continuamente destas bandas populares. A maioría dos integrantes das bandas de música municipais da Coruña, de Ourense, de Pontevedra ou de outras formacións importantes saíron e saen destas formacións.
donde no seu pobo, na súa vila, se familiarizan cos primeiros instrumentos e leen as primeiras notas nos seus pentagramas. E así vanse desenvolvendo. Moitos ou algúns siguen a carreira musical, pero todos se lembran daqueles momentos, daqueles anos, daquel período de formación que pasaron na escola de música, tocando na banda da súa vila ou do seu concello. Dixéronme, e notarán vostedes perfectamente, que me enrollara un pouco despois do concerto, porque mentres xa o xurado deliberou, pero teñen que facer os pergaminos e teñen que artellar os diplomas que van a entregarlle a cada un dos membros que fixeron os pasodobles que compuxeron estas pezas que foron interpretadas aquí na primeira parte. Como viron, acudiron a esta cita, a esta chamada da Banda Cultural de Teo, músicos de toda España, de Barcelona, de Tarragona, de Valencia, de Toledo, da Coruña. A chamada da música é universal. E penso, unha opinión moi particular, que foron os pasodobles bonitos, que a vostedes les gustaron, que mesmo incluso antes eu preguntaba de cal che gustou máis, pois había para todos, o sea que daba gusto. Señores membros do xurado, don David Fiuza, don Miguel Rodríguez Barrio, don Álvaro Ferradáns, emitiron vostedes o seu veredito? Xa está. Entón, xa non teño que enrollarme máis. Tedes no xurado algún secretario que lea a acta ou que diga quen ou virá Miguel? Teremos que esperar a Miguel que veña, que transporte o papeliño. Ben, como lles decía, está recollido nas bases deste concurso. As pezas tiñan que ser totalmente inéditas, que non fosen tocadas en ninguna parte, e con unhas condicións para os dous pasodobles que resulten gañadores. Porque o primeiro premio, de ahora en adiante, terá que ser nomeado e coñecido como primeiro premio no concurso de composición de pasodobles 25 aniversario Banda de Música Cultural de Teo. O nome que leve, o que resulte gañador, e logo levará como coletilla esa aportación. Mentres que o premio do público levará o título de tal e premio do público do concurso Composición de Pasodobles 25 aniversario Banda de Música Cultural de Teo. Os premios van a ser entregados. O primeiro premio vai a ser entregado, chaman a capítulo, hai que deliberar. Sempre os atos protocolarios, pois, teñen o seu aquel. Entonces teño que chamar a presidenta actual, Trini, presidenta da Banda de Música de Teo, que vai ser a encargada de dar en primeiro lugar o diploma conmemorativo da súa participación neste 25 concurso de pasodobles, que vai a dar entrega, vai a entregar
Aquí está. Vai a entregar os pergaminos acreditativos da participación aquí. En primeiro lugar, e por orden tamén isto alfabético, pois facemos entrega dese pergamino. Chamamos a Juan Luis Costas Álvarez, que é o autor de A miña outra familia. Aclárame perfectamente, xa sabíamos que quen recolle o pergamino pois é o pai da criatura, porque o seu fillo, autor do Paso Doble, está nas Palmas, evidentemente non podía estar aquí hoxe con nos. Ben representado está de todos os xeitos. Xavier Ferrer y Garrigues, de Valencia, compositor do aniversario musical. Tamén Valencia queda algo lonxe, entonces non pode estar aquí presente. Antonio Serra Oribe, de Barcelona, autor de La Cultural de Teo. Joan Lois Dieguez, autor de Mestre Salgueiro. Ángel Luis Fernández Hernández, de Toledo, autor de Soñar en Xirimbao. Permítanme que sexa quen agora de ler os votos que foron acadando cada un dos pasodobles que aquí foron interpretados. Aniversario musical, do xurado dos votos emitidos polas persoas asistentes ao concerto final do concurso de composición 25 aniversario. Estas foron as puntuacións dos membros asistentes. Aniversario musical, 13 votos. Mestre Salgueiro, 38 votos. La Cultural de Teo, 43 votos. A miña outra familia, 60 votos. Porque eran 5. Soñar en Xirimbao, 62 votos.
Este foi o veredito de todos vostedes. Imos coñecer agora a puntuación dos membros do xurado, que, repito, estaba composto por David Fiuza, Miguel Rodríguez Barrio e Álvaro Ferradáns. Mestre Salgueiro, 212 votos. A miña outra familia, 221,5. Aniversario musical, 227 puntos. La Cultural de Teo, 268 votos. E Soñar en Xirimbao, 275 puntos. Nora boa, mestre. Encargados de facer entrega destos dous primeiros premios do xurado especial e de todos vostedes, pois vai a ser dúas persoas que foron presidentes da banda. En primeiro lugar, o presidente máis antigo, o primeiro presidente, Xosé Rivadulla. Pois do Xosé Rivadulla vai a ser o encargado de entregar o primeiro premio do xurado. Está cunha asignación económica de 1.500 euros. Deixe-o sair, pero usted non se marche porque ten que recibir máis. Eu preguntei, bueno, o cheque, que? Como facemos? Porque este home terá que levar a aportación económica por rigorosa transferencia. Ben, a encargada de facer entrega agora da votación popular da canción gañadora deste paso doble por votación popular vai a ser Nélida, me parece que está por aí. Aquí está, ¿ves? Había que estar acá en el sitio de Nélida. Ahí está. Pois aquí está o autor, Ángel Luis Fernández Hernández, de Toledo. Moitas gracias por esa composición. Supoño que a partir de agora este trozo de Galicia, o Concello de Teo, quedará no seu corazón. Bien, muchísimas gracias, de verdad, para un personaje como yo, de un pueblecito de Toledo, que está a 30 kilómetros de Toledo, que es Fuensalida, pues el poder escuchar un paso doble en Galicia, en Santiago de Compostela, pues ya para mí era el mayor premio que podía tener. De verdad, muchísimas gracias a todos ustedes. Yo he intentado hacer con este paso doble, pues realmente lo que dice la palabra, soñar un poco con Galicia. Así que para mí ha sido para mí un sueño el estar aquí, el poder recibir estos premios y además el poder compartir programa
con un gran maestro de mi tierra, que es Jacinto Guerrero. Muchísimas gracias. Me llamó poderosamente la atención el título que usted eligió para ese pasodoble, Soñar en Xirimbao, pero usted ya estuvo por aquí muchas veces, ya lo conocía, ya visita nuestra tierra. Sí, conozco un poco la tierra y sobre todo de grandes amigos, porque he tenido la oportunidad con la banda que dirijo, la banda de Fuensalida, tener hermanamientos y tener cerca un poquitín con algunos músicos de aquí de Galicia, sobre todo de la parte de Arca y Garzúa, así que conozco un poquitín la tierra y para mí, cuando yo lo vi, pues como lo estoy diciendo, soñé con ello y fue para mí me enamoré de esta tierra. Así que de verdad, muchísimas gracias y solamente decirles que una banda, porque simplemente mi sociedad no ha cumplido 25 años, ha cumplido 30. O sea que para una sociedad que cumple 25 años y que hoy han subido, creo que han sido 5 o 6 chicos, a tocar, eso es señal de buena salud y que la banda puede seguir adelante. Gracias. Hai veces que os soños se fan realidade. E hoxe, soñar en Xirimbao é unha realidade que a partir de agora tocará a Banda de Música Cultural de Teo. Moitas gracias. Pois, señoras e señores, isto foi todo. Como acostumo a despedir, ata outra millorada.